Boas a todos e todas e benvidos ao programa número 2 de Ti que me contas vai Fetagal. Pero antes, o equipo deste programa, David e eu, queremos agradecervos o apoio tan inmenso que tivemos na nosa estrea. Así que, moitas grazas. E agora pasamos a presentar a convidada de hoxe, que é unha actriz cunha ampla trayectoria. Participou en numerosas series de televisión como Pratos Combinados, O Show dos Tonechos ou Manos a la Obra. E máis recentemente tamén en Fariña e na película de Isabel Coixet, Elisa e Marcela. E actualmente docente na ESAF de Vigo. Queredes saber que tal o pasou? Pois dentro intro! Vaya! Hoxe quere acompañarnos Mariana Carballal. Hola, Mariana. Hola, moi bons días, Roberto, moi bons días, David. Un placer estar hoxe aquí compartindo con vos e Ti que me contas, de Fetagal. Estou moi contenta, xa sabedes, acabo de comentar que foi unha peluquería e todo para estar aquí con vos, así que moitas grazas polo convite, moitas grazas por as iniciativas, que nos tempos que estamos vivindo sempre se agradece que as persoas se impliquen e se seades capaces de crear novas cousas e de poñervos a traballar en definitiva polo ben común, porque estas cousas xa sabemos que económicamente nunca son pagadas, non? Entón, pois nada, parabéns e adiante, eu estou preparada. Espero que non me fagades preguntas difíciles. Non, para nada, para nada. Para nada. A ver o que... Alta te quiero como chopo que al cielo se despereza. Pero no mía. Blanca te quiero como flor de azahar. De la tierra, pero no mía. Ai, que canción. Que curioso. É como sabíades vos que me gustaba a mí esta canción? Con quen falastes? Increíble. O entrevistador ten que buscar. Curiosear, ten que curiosear por aí. En todos os recursos. A que che recorda? O que significa para ti esta canción? Pois mira, primeiro é unha canción maravillosa. Amancio Prada encántame e a canción é maravillosa porque realmente fala do amor de verdade, o amor que desexa libre as persoas, non? Que as persoas non sexan de ninguén, ni siquiera de nós mesmas, di a canción. E é un poema de amor maravilloso, que ademais, bueno, tuve a sorte de como cantábamos alguén que me quería moitísimo, non? E para min ten connotacións de amor de verdade, de moita liberdade, o amor de verdade e moita liberdade, é unha canción que adoro, pero é curioso porque non hai nin 15 días que falando co meu alumnado, que evidentemente Amancio Prada é un señor moi maior, pois dixeronme, pero a ti que cancións te gustan, Mariana? Digo, pois non sei, é verdade que non son unha persoa que escoite moita música, pero dixen, por exemplo, gústame Libre te quiero. Isto na clase, hai 15 días. Entón dixeron, pero e iso de quen era? Amancio, non sabemos, digo, pois buscade. E pois eran na clase. Hai 15 días, e entón acaba de ser agora como unha situación así impresionante. Pois sí, unha canción, creo que é unha canción que fala do amor de verdade, porque o único amor de verdade e non tóxico é o amor que desexa aos demais libres. E creo que esa é a clave desta canción, sí. Sí. Que ben, Mariana, que ben. Sí. Así que moitas grazas por poñerme, que casi me emociona. Nos pesquisamos e algo por aí encontramos e témola que meter. Que ben, moitísimas grazas. Ti en Galicia es isto de avivar a televisión, non? É casi imposible non encontrar
a ninguén que recorde que eres a farmacéutica de pratos combinados Sí. ou a muller de Tonecho nos outros Tonechos. Sí. Que recordas ti daquela época? A ver, é certo, tiven a gran sorte de traballar moitísimo na televisión de Galicia, no? Durante moito tempo, ademais, o que me permitiu de alguna forma ser unha persoa recoñecida, querida, moi querida pola xente, o sea, eu nunca recibín ningún comentario feo, Non, ao contrario, era, por exemplo, eu que son unha persoa que viaxa moito en bus, que viaxo en bus, en tren, pois sempre atopaba nas estacións de autobuses e nos buses xente que me dicía Maribel, non sei, bueno, cousas dese tipo, non? Para mí sempre foi moi agradable e foi un período da vida moi productivo, tuve a oportunidade de traballar os actores e as actrices máis importantes de Galicia, ¿no? E de compartir con eles moitas horas, de descubrir verdadeiras amizades, de aprender moito do oficio de actriz, de oficio incluso de directora, de aprender tamén como directora, de vivir situacións moi extrañas e increíbles, porque, a ver, a compañía que tiña era boa, pero era boa para que che pasara de todo. E, bueno, foron épocas que me deron popularidade, que me deron tamén pues, a posibilidade de vivir económicamente ben, que me deron moitas cousas positivas. Si agora miro co tempo e ao mellor algunhas das cousas, pois a mellor non as faría igual porque, claro, maduras, non? E faste unha muller maior e pasan 15 anos por ti e tes outra perspectiva da vida, dos teus compromisos coa sociedade na que estás, etc. É dicir, si o que sigue sendo moi bo dese período meu, se te digo que foi moi positivo, é que ademais eu podo traballar nas aulas co meu alumnado falando de mí mesma. Non necesito falar de ninguén, podome pôr de exemplo para moitas cousas moi boas e tamén para cousas non tan boas, non? E entón son, pois eso, un exemplo vivo. Digo, e que metedes a min? Eso está ben, eso está moi ben, sí. Descuartizademe a min e non necesitamos falar de ninguén, non? Se dicir, para as cousas boas e para as malas podo responder preguntas. O que sí é que hai que reflexionar no noso oficio dos períodos e hai que prepararse para os períodos nos que unha está todo o tempo e iso fai de alguma forma faite pensar que, bueno, que vas a estar sempre, non? Que és unha persoa que xa te coñecen, que tes solvencia profesional, que és cómica para certas cousas, chamante por cómica e hai que reflexionar e pensar que é un oficio no que estás e non estás e non depende de ti, non do teu talento só diso, nin siquiera depende da túa capacidade de esforzo e de sacrificio. Hai moitos outros elementos que se conxugan e que permiten unhas veces que estés e outras non estés, non? Claro. Isto tamén o digo pensando moito no meu alumnado e na xente que comeza, porque o oficio de actriz e de actor é inestable, o sea, é dicir, leva unha condición nesa parte artística de non funcionariado co que hai que contar para a vida, non? E, sobre todo, hai que preparar para a resistencia. É difícil estar, ás veces é difícil estar cando tens moito traballo e é moito máis difícil non estar. Sí. Entón, hai que prepararse para saber que este oficio ten esas partes, que non deixa de ser pensar de unha forma máis humilde sobre unha mesma, sobre a nosa presencia nos medios, nas televisións, no cinema, sobre as nosas responsabilidades sociais, non? Estar nos medios públicos, no que transmitimos, no que contamos, bueno, hai que aprender. Al final a vida é unha aprendizaxe diaria e casi todo está por aprender cada día, non? Entonces, non sei se contestei agora, non sei moi ben, eu sempre me disperso, así que vos... Contestaches. Logo falaches do teu alumnado, pero si contestaches. Sí, porque eu sempre, claro, neste momento da vida teño moi presente o alumnado, porque realmente neste momento son profesora a tempo completo, sobre todo son profesora, non? E entón, claro, o meu día a día está cheo de moitas horas de profe e de estar en contacto co alumnado, e un alumnado moi especial, porque o alumnado da Escola Superior de Arte Dramática de Galicia é un alumnado, a maioría das veces, creo que en todas as situacións vocacional.
e que lle supón un reto inmenso afrontar a súa preparación artística, incluso non sempre ben recibida no ámbito familiar, con certas connotacións sociais que, aínda que mellorou moito, seguen tendo ás veces algunhas puntos pejorativos, e igualmente que son profesora de comunicación audiovisual tamén en Pontevedra, tamén é un alumnado que se vai enfrontar a unha vida de altibaixos, que non sempre vai estar traballando, non? Entonces é casi imposible que non fale do alumnado, porque estou a tempo completo, se estivera facendo outras cousas, o mellor, pois falaba tamén de outros temas, non? E que me preocupa, non sei se sabedes, a min gustame moito ser profesora, así que cando me preguntan, digo case sempre que é o que máis me gusta. Gústame moito, disfruto nas clases, son apaixonada, berro, rifolle, digolle, bueno, teño unha idade como de aboa, non? Son casi como aboa do meu alumnado. E entonces conto batallitas, pois eso, os avós antes contaban o da mil e aquilo todo, non? Pois eu tamén lle conto da miña vida. Batallas, e entón, claro, estou aí facendo algo que me gusta moito e implicada no seu desenvolvemento vital e humano, non? O sea, que sí que me preocupan. E dicía que o que máis me gusta é ser profe, e isto xa o digo de coña, porque ademais podo facer monólogos. Podo estar falando eu, claro, non se poden ir, o público non se vai, ten que aguantarme. Así que sí, eso todo. Pero debe ser moi entretido terte como profesora, debe ser moi entretido. Esa xa é unha pregunta que tedes que facer a eles, e a elas. A mí, o que sí sei é que eu disfruto. Pois é o importante. Sí, imagino. Eles tamén non. Sí, notase nas caras, sobre todo nas caras. Sí, eu creo que sí, que é importante que a profesora ou o profesor estén entregados, o sea, que lles guste, estén entregados a iso que están facendo para transmitir, non? Dende o cerne de Galiza, en Palas de Rei, en pleno camiño a Santiago, onde a auga do río Sulle Pambre armoniza coa sombra do ameneiro do Carballo, coa fala, co alento que emana da terra para se converter en orixe e arte, en pedra ben labrada e paisaxe entrañable, primixenia, dende este paraíso humilde inzado de beleza natural e proxección humana, Metástese Teatro leva 3 décadas urdindo tecido cultural en galego. Metástese crea e pon en escena espectáculos teatrais dende 1992. Organiza o Festival de Teatro Amador de Palas de Rei dende 1999. Imparte aulas ao Obradoiro Municipal de Teatro de Palas de Rei dende 2004. Dirixe e organiza o roteiro teatral de Son de Aldea desde 2011. E vos, que tal? Pois mira, desde aquel ano fomos tan felices. A xente pensa que a felicidade está nos cartos. Nós sabemos que a felicidade está no teatro. O teatro e máis nós. Viámonos todos os días, polas mañáns, polas tardes e todas as noites. Que noites! Así a todo, eu, mociña, quedar así. Que credes que vos diga? Agarrei o teatro e xa non o podo soltar. Fomos ao seu carón, sentamos e quedamos subxugados. Nós queremos ser actrices porque nos peta. O teatro permíteme ser unha gaivota picarona. O teatro quérenos. Por favor, Kiki, por favor, como podes estar sen o teatro? Únete a nós. En Metástese Teatro somos bravas, rabudas, Labregas da palabra. Que ninguén respire máis agitado do normal. Non te apures, Fredo, non van respirar. Matáchelos ti a todos antes. Toni, eu. Claro que sí, Fredo. Eu non quería. Pois mira, aí están todos mortos.
Ola, somos Metatese Teatro. Elevamos Creando. Tecido cultural. en galego dende o ano 1992. Que crees que aporta o galego? Fala, Para o ti. idioma. O Sí, idioma. sí. Pues, O galego ou a xente galega, pode ir... Sí, bueno, son dúas cousas diferentes, non? Sí. O sea, poden ir xuntas, poden ir separadas. Para min o galego como idioma é a miña lingua, non? A miña lingua mai. Entón, é a lingua que me conforma, é a lingua que me fai. Eu digo moitas veces que falamos como pensamos. E de alguma forma somos tamén como falamos, non? Entón, para min o galego non sería se non fora con el. O sea, Mariana é porque fala galego, porque é galega, porque naceu nesta terra que me rodea, porque como a comida galega, porque os montes que vexo diante de min son galegos, porque entonces, eso, o mar, a terra, o campo, a vida, as formas de pensar, incluso as formas de pensar da xente galega que non me gustan. Incluso esas conformanme, fanme. E todo iso faime en galego. Eu nacín na miña casa, é unha das mostras máis claras de bilingüismo absoluto. Meu pai e a miña avó só falaban galego e a miña nai só falaba castelán. E eu medrei neses dous espazos de lingua e de pensamento e enriquecenme e ningún deles perdeu por o outro, non? Pero hai algo especial nin falar galego en min, como unha reivindicación engadida, porque además eu vivín 20 anos en Madrid, non? E entón, claro, cheguei á Escola de Arte Dramática e dicíanme, por favor, ¿puedes hablar en español? E eu dicía, pero si yo estoy hablando español. Yo ya estoy hablando español. Pero, claro, chegaba del Barello, co acento así ben pechado, e eu dicía, yo ya hablo español. Entón, sufrín tamén algunha humillación, non da xente madrileña, non do pueblo, non, sino na propia escola. Había aquela tendencia que había que hablar el español sin acento, que teníamos que hablar sin acento, como si los de Valladolid no tuvieran, pero bueno. Cando nos facían antes traballar, dicían, no, tens que falar, como era, español neutro. Decías, pero como neutro? Que é neutro? Alguén fala sin acento? O sea, que a vos determinedes que certas melodías fonéticas en determinado idioma para vos son as adecuadas e son neutras, non quer dicir que para min o sexan, porque para min cando hai un señor de Valladolid tiene acento. Claro. Bueno, e entón, claro, vivín con ese rexeitamento no profesional que de alguma forma me vinculou a unha necesidade de reafirmarme na lingua, non? Eu teño, digo yo, meu alumnado, cando comeza o curso, teño como dúas liñas de traballo, evidentemente dentro dos contidos as guías didácticas que son propios dos nosos estudos, pero eu incido en dúas liñas de traballo que son a lingua galega e un pensamento feminista que de alguna forma intento que sexa estrutural e que permaneza, non, en todas as ensinanzas que podo impartir. Obrígome coa lingua galega porque a maioría do meu alumnado xa non a fala. E non entro en cuestións... pídolles que falen para que teñan unha ferramenta de traballo, sobre todo, sabes? Ás veces, cando condicionamos o uso dunha lingua a certas emocións ou a certas ideoloxías, pode producir máis rexeitamento, non? E entón, aínda que sexa miña, non son quen de impoñela, pero sí que me vexo na obriga de facerlles entender que van traballar en galego, e que precisan a ferramenta de traballo e que o galego é unha lingua para traballar maravillosa. E ese achegamento á lingua prodúcese lentamente, pero ao final recoñecen que sí, e ademais moitas delas e moitos deles descubren o gozo de falala, porque de alguna forma
en Galicia estamos mutiladas, quero dicir, non falar unha das nosas linguas é como quero dicir, é como se unha parte de ti se quiten, se corten, non? O sea, decir, pero como é posible? Se temos dúas, e as dúas teñen que estar igualmente tratadas en profundidade, sin ningunha discusión, porque ademais calquera sabe que un neno ou unha nena no seu primer período de aprendizaxe é capaz de aprender non 2, 7. ¿Sí? O sea, decir, non ten ningún prexuízo mental para decir podo aprender. O prexuízo está no entorno familiar, sobre todo, e incluso no entorno educativo. Co cal, que desde que ti a un fillo ou unha filla desde neno, desde que empeza a aprender, lle impidas aprender algo máis, unha lingua máis, que a ten no seu entorno, que podería gozar, disfrutar. O sea, que cousa máis bonita, por exemplo, hai que aprender os nomes das plantas e das flores en galego, e que son nomes preciosos. Por exemplo, e xa non digo os nomes infinitos da chuvia. Que en castellano con lluvia arreglan todo. Sí. ¿No? Nos podemos dicilo de mil formas. Incluso o galego como unha lingua erótica, todas as palabras teñen connotacións. A folla, o sea, que tú buscas, eu busco para chamar a atención, non? Pero é verdade que unha lingua, mira, por exemplo, outro día fixemos unha acción poética na escola, porque foi o día 21, foi o día da poesía, o día 27 o día mundial do teatro, e fixemos no medio, o día 24 ou 25, un pequeno roteiro poético onde cada alumna e cada alumno elixiron unha poeta. Digo unha poeta porque, bueno, eu traballo moito en feminismo, tamén hai grandes poetas, non, a ver, as cousas polo seu sitio, pero eles elixiron unha poeta galega e aprenderon uns poemas de cada unha delas. E fixemos como un roteiro, de tal forma que desde lonxe parecía un berro, pero cando te chegabas a persoa que estaba recitando, que tiña aquí o seu cartel, podía por Silvia Penas, ou Chus Pato, ou Yolanda Castaño, ou Albacid, bueno, escoitabas perfectamente o poema, non? E evidentemente, son poemas en galego, son poetas galegas. A riqueza que temos hoxe na poesía en galego, o sea, que neste país non se valore, que os nosos nenos e as nosas nenas non o coñezan, que nos nosos centros de estudo non se fale diso, que si se fala, hai xente que o fala, que as nosas políticas non protexan esa riqueza inmensa que nos ofrece o noso idioma, realmente a mí pareceme algo que nos pasa algo, eh? Sí. Alguén tense que facer mirar ese problema. Ten que ir a algún sitio e dicir, que me pasa a mí con isto que me pasa? Con este complexo que teño, sabes? Que me pasa? Porque, o sea, se todos pudiéramos falar galego, español, inglés, chinés, portugués, o sea, sería maravillosa. Entonces, non entendo que, estando no espacio... Está ben. Como? Que non reste. É verdade. E entón, pois a min que o galego xa vos lo dixen todo. Son o que son, por ser galega, por falar galego. Así que... Unha cousa que tamén nos chama a atención de ti, o espectador pode velo durante este anaquiño que levamos a la entrevista. Vese ahora. É o teu sorriso. Tes un sorriso, ven diante das cámaras, fora delas, porque o vimos antes, és unha persoa alegre, eu vexo-te unha persoa alegre. Sí. É como a tua filosofía de vida ou o que hai aí? Eu son alegres, son. O sea, a ver, non sei se son alegres, unha persoa, a mí gústame sorrir. O sea, gústame, creo que os demais cando te leen, cando ven a túa cara, o sorriso transmite uns valores de empatía e demais que... Porque ademais eu cando non sorrío son moi seria. Non é alguna de que lle dou medo. Con tal, procuro sorrir. Sí, pero se me poño seria son a tía seria, eh? Sí. Vale, entonces coidadito. Y lo sabes. Sí, lo sé. Entonces, no, gústame sorrir. E gústame sorrir, penso que é por iso, porque cando alguén me está falando ou estou falando con alguén, se ti me sorrís, eu recibo unhas vibracións completamente diferentes que se non, non? E máis, seguramente máis que alegre,
o que son irónica e son apaixoada e son como vital, moi vital, ¿no? Teño moita enerxía. Estou agora así, por exemplo, nas clases, como imos todo o tempo con máscara, lóxicamente, eu síntome como, digo, Dios mío, son a mitad de mí mesma, ¿no? O sea, porque só se me ven os ollos e moitas veces digo yo ao alumnado, oye, estou rindo por debaixo, pero non penso que estou cabreada porque só me ven isto, claro, igual que eles, que é unha situación ben complicada para a formación de actores e actrices, o sea, ao final estás, o sea... Sacar a expresión é o peor, creo que eu non te actuando, creo que a hora de ensayar e tal, está tapado, non hai expresividade, por moito que haya fala, pero non hai o que é a expresión, eu creo que é moi complicado a hora de estudar. Un ano complicado para o noso alumnado, porque os que entraron, por exemplo, en primeiro, eu non lles coñezo a cara, que decir, bueno, ahora xa coñezos porque tamén houve un período online, non? Estivemos tamén traballando así, e porque na cafetería onde van tomar algo se la quitan, e aí los veo, pero é difícil na aula contrarrestar a parte de expresividade, como dis ti, sí, Roberto, que a cara non estea plena en emocións, en transmitir cara a cara con outra persoa, é complicado, está sendo moi complicado este curso, e botámoslle moita enerxía, sabes, todo o mundo. Intentamos, de alguna forma, naturalizar algo extraordinario que está ocorrendo. E estamos pasando factura, porque dámonos conta que estamos en abril, que chegamos aquí a Semana Santa e estamos moi cansadas. A xente está agotada, porque eu creo que para suplir a carencia da media cara, de ter máscara, procuramos na clase poñer máis enerxía, alzamos máis a voz para transmitir, sabes? E estamos como cansas, e o alumnado tamén, entre ir e vir do online ao presencial, entre que se alguén ten COVID e ten que quedar se non se pode tal. Non está sendo un ano, pero aínda así debo dicir que están facendo cousas increíbles. Asistín esta semana pasada aos obradoiros de cuarto, que na escola é como ao final, agora quedalle os traballos fin de grao, pero é o traballo de grupo que fan, e quedeime impresionada porque conseguiron facer cousas preciosas, de verdade. Dices, bueno, aquí está o profesorado traballando moito, o alumnado implicado, e iso é de agradecer nestes tempos, sabes? Nestes tempos complicados, sí. Ti, últimamente nas redes sociais, estás acompañada dun amigo que de feito vai parecer unha fotiño. Sí. Que se chama Foster. Mira, levo a mesma camisa. Ai, pues mira. Foi casualidade, Foi casualidade. Non, moi bien, porque eso quere decir que son unha persoa que recicla. Pois mira que ben, Que usas cousas. Sí. Foster, como coñeceste? Como foi a historia de Foster? Como é a historia de Foster? Pois mira, realmente Foster é unha historia increíble. Porque é unha historia que xorde no confinamento, non? Neses períodos que tivemos, todos estábamos inventando a ver que facíamos, a ver que non facíamos, o sea, intentando non nos comer ao tempo, nin as rutinas diarias nas casas, etc. E bueno, e apareceu Foster, xa sabedes, non? E entón, ao principio, por Foster, non sabíamos que facer moi ben e só facíamos fotos, pero xa chegou o momento en que dixo, eu tamén quero estar por aquí, facendo vídeos. Claro. E aí comezamos os dous a facer os vídeos. Mira, pasamos ahora un mes que estamos un pouco disgustados porque hai un señor que se chama Gugelio, de Google. Sí. Sí. O señor Gugelio ten os mártires. Por? Porque el están sempre competindo con outros e quítache cousas. Te deixa, claro. O Foster quere vivir comigo. Claro. Quere vivir comigo, non quere marchar con ele. E entón andamos aí loitando porque el quere que marche con ella. O Foster fixos aquí fala galego, xa vístelo? Sí, ahora fala. Bueno, pero ademais con un acento e todo, el ponlle unha felicidade e unha alegría, e creo que ademais Foster coñece Galicia mellor que moitos galegos e galegas xa, porque lle encanta sair a pasear. A verdade é que Foster é
é como un alter ego meu, non? O sea, que dicir, con el comento as cousas que o mellor non comentaría, facemos humor, píldoras así pequeniñas, non? Para comentar certas cousas, e creo que ademais tense que quedar para facer outras. Por exemplo, para ensinarlle aos nenos e as nenas de Galicia a falar galego. O sea, se un pingüín que é da outra parte do mundo pode aprender, me digas. Por que non vai poder un neno ou unha nena? Claro. Ou un adulto mesmo. Vamos, para os adultos xa eso é pouco que facer con eles. Bueno. O caso é que vamos facer ahora un experimento, vamos a ver se podemos, porque mira, outro día, por exemplo, xa estivemos os dous recitando. Porque el dalle a todo, a poesía. Bueno, que culto. E o que pasa é que me dixo que quería traer familia. Eu, a verdad, xa non podo, na casa non podo comer. Teño a nevera chea con el. Moitas bocas que alimentar. Bueno, é unha fantasía preciosa, sabedes? O sea, que decir, hai ás veces cousas acabanse convertendo como en algo realmente real. ¿Sí? O sea, creas como, non sei, que uns vínculos que hai días que o boto de menos, digo, pero non podemos, e extraño, porque ademais é como, pensa moi ben, pensa cousas curiosas, e sabes que me pasa con el, que aprendo moito del, porque, claro, os pingüíns teñen unha forma de convivencia pensando no ben común. Sí. Que falta nos adianos. Moita falta, moitísima. Entón, e comparten, por exemplo, os coidados, os pingüíns macho quedanse incubando o ovo mentras elas van pescar, despois elas veñen con comida, vaise el, o sea, comparten todos os cuidados, comparten ese frío invernal e protéxense, van facendo rodiñas para protexerse do frío, que teñen unhas frecuencias, por exemplo, sonoras. Eu xa aprendí moito de pingüíns, xa estades vendo, porque teñome que entender con el. Díxome que me iba a presentar a parte das familias e unhas frecuencias sonoras casi increíbles, porque cada pingüín ten un son, de tal forma que cando volven do mar buscan a súa parella, porque son monógamos, polo son, pola vibración. O sea, como non ia aprender galego? El díxome, o galego que esa lingua preciosa musical, chea de vibracións e de cousas, e a vez o aprendo, vamos, non tardou nin un mes. Estaba aí falando. Fala moi ben, sí. De feito, ahora non podo, pero mira, vou facer, canto poida, un pequeno... Voulle pedir para mandarvos un saúdo, por dous. Ai, vale. Gracias. Do vosso programa, sí. Teño que dicir, temoslle que mandar un abrazo grande a David e a Roberto para o seu programa, xa veredes, xa vos lo mando. Ai, que ben, moitas grazas, Sí. Pois, bueno, é unha fantasía, xa sabedes, a imaginación pode chegar a crear cousas lindas e non hai que porlle nos a nada, hai que facelo, hai que atreverse, hai que... Que a imaginación non para. Perder o medo, moitas veces perder o medo a facer as cousas, tirar para diante. Mira, e vivimos unha época curiosa, porque, claro, ten moita repercusión mediática todo o que facemos. As redes están aí, non o podemos obviar, pero tamén consumimos moi rápido. Co cal, o que hoxe pode ser un éxito total, mañá non existe, pero igualmente o que é un fracasito total, mañá non existe. Entón, fagamos, atrevámonos, non? Sí, pasa nada. Se caemos, levantámonos. Non queda outra. Nós de onde somos? Vos de onde sodes vos? De Ourense. Bueno, entonces, aquí mesmo neste momento hai 3 persoas de Ourense que sabemos o que é caer e levantarse. E Foster que é adoptado. Foster xa é tamén de... Foster xa é... Bueno, Foster é o caso típico de Ourensán en Vigo. De Vigo. Sí ou non? Ese ten esa mistura, sí. Bueno, sabemos que nunca paras, que, bueno, te estivemos comentando antes, que estás metida en proxectos, en cousiñas. En que andas metida agora?
Bueno, dixemos antes que neste período estou a tempo completo de profe, non? Teño moitísimas clases, proxectos relacionados co ensino, estiven de profesora Erasmus hai un par de anos en Braga, en Guimarães, que teñen o campus en Guimarães, teñen aí uns estudos teatrais e performativos, entón convidaronme este ano para dar, bueno, online, non? Unha serie de materias que non interrompen a miña docencia aquí, lóxicamente. Entón, bueno, pero tamén hai que preparalas, e hai que preparalas en portugués, e entón eu falo portulego, bueno, e así. E entón eso ocupa moito tempo. Despois estou desenvolvendo neste momento un proxecto para CIMA, que é a Asociación de Mulleres Cineastas, ¿sí? A nivel nacional, que bueno, é unha asociación moi importante porque consegue que se modifiquen moitos realidades para que de unha vez se consiga a igualdade, non? De mulleres e homes no ámbito audiovisual e cinematográfico, que non é fácil, porque por máis que facemos accións non nos movemos desa porcentaxe do 20%, por exemplo, sendo como é que a maioría do alumnado son mulleres. Esa é outra realidade. Por exemplo, eu teño moitísimas máis alumnas en comunicación audiovisual que alumnos, pero despois a hora de ocupar os postos de dirección, etc., siguen sendo os chicos, non? Entón, bueno, de alguma forma hai que igualar esa situación que non é xusta, non? Sabendo que somos a mitad da poboación do mundo, entón, bueno, de alguma forma hai que traballar neses ámbitos. E colaboro con eles nun proxecto que vamos facer de análise do audiovisual galego, da representación das mulleres no audiovisual galego, un proxecto que estou coordinando eu, que tamén vai seguramente estar implicada. De feito, estarei o luns 5 en Ourense, o OUF de Ourense, non? Vai estar implicado aí. E ando neso, eso ocupa, porque coordinar é poñer en contacto a profesionais de excelencia e combinar para sacar mellores resultados. Non sei en que máis ando o sea, en cousas concretas, por exemplo, a nivel audiovisual e cinematográfico, neste momento nada, porque ao estar en tempo completo de profe e no tempo dos coidados, eu teño a miña nai moi maior que vive en Alvarellos, e entón viaxo case todas as fins de semana a atendela, pois, bueno, é un tempo que se resta da posible vida profesional, non? E hai que estar nos tempos o que os momentos piden de unha, non? O sea, hai que saber estar aí e, bueno, a vida traerá outras cousas. E o que sí me permite desenvolver, pensar, sobre todo, na escrita de proxectos e de cousas, e desenvolví un proxecto ano pasado para facer un documental que me interesa moito sobre a zona sobre as mulleres no Val de Monterrey. Organicei, no escribí e tal, bueno, está aí esperando que vengan buenos tiempos para a lírica, ¿no? Que virán. Entón, ando ás veces nesas cousas, non? O sea, que ir organizando, escribindo, pensando en proxectos, ás veces presentos, non saen. Bueno, todo eso ocupa, non? Ocupa moito. E neste momento, xa vos digo, creo que a partir da volta de Semana Santa teño de 8:30 a 3 clases todos os días. Eso, cuidado, Cuidado que hai que preparala, sobre todo. Sí, que ademais é o sprint final do curso. Teño moitas, porque levo moitos traballos fin de curso. Sí. E entón, claro, eso ocupa. Ao final, o alumnado que quere sacar con excelencia eses traballos, ¿no? Que son o seu fin de traballo. E tamén é verdade que teño sorte porque son moi diversos. Son traballos moi interesantes. Pode haber pues, un alumno que fai unha curta, ou outras alumnas que dirixen curtas, outros que actúan, non sei, entón é moi rico para min tamén, non? O sea, non son de matemáticas, non? Que me dan unha vida que é interesante. Pero bueno, é traballo, entón realmente quédame pouquiño para poder facer outras cousas. Que guai. Pero bueno, aí estamos. Sigo con Foster. Se non te dedicases a isto, que che gustaría ser ou estudar? Eu non sei se unha vez dixe, non sei, pero sí que me gustaría ser exploradora. Danme un medo os bichos, parece mentira que se xa da aldea. Veixo un rato e xa salgo correndo, non sei canto. Pero gústame coñecer. Digo o sentido de exploradora
no sentido de descubrir, de coñecer outras formas de vivir, outras formas de pensar, outros lugares, outros climas, outras comidas. Gústame moito o noso, pero gústame moito coñecer. Entón, eu creo que sería, non sei, podes estudiar exploradora? No, eu creo que non, pero bueno. Non hai carrera, eu creo que non. Exploradora. Hai que inventala, entón. ¿No? Pero sí que me gustaría. E despois, seguramente, calquera carreira relacionada coa arte, ¿no? Coas letras, sobre todo coa escrita, coa actuación pode ser, o sea, pero non sei, xa son actriz, pero algo relacionado coas humanidades, sí, seguro, sí. Pero bueno, lo de exploradora compensa todo, porque... Claro, lo de exploradora, todas as facetas que queiras, mételas aí. E pode quedar onde sexa, e dices, ahora aquí interesa aprender isto, vou quedar aí que aprendo. Sí, seguramente. Bueno, sabes que somos unha federación de teatro afeccionado galego. Coa tua experiencia e trayectoria, que crees que aporta o teatro amador, o teatro afeccionado? Aí temos o cartel, ¿no? Federación Teatral Afeccionada de Galicia, FTA Gal. Pois mira, eu creo que nós podemos decir afeccionado e tamén podemos dicir amador. Sí. E eu, cando dicimos amador, gústame, porque ten unhas connotacións esa palabra ben interesante, ¿no? O teatro comeza polo amor ao teatro, pola afección ao teatro, polo desexo de facer teatro e de estar no teatro. Por aí comeza, ¿no? O ser humano con a necesidade de ser contado, de contar, de relatar, de que lle conten e de contar é unha necesidade que ven primaria, que nos fai, que nos conforma, ¿no? Entón, ese amor, esa afección, esa necesidade de facer, de contar, de ver como outros contan, de participar nesta liturgia, ¿no? Que xera o teatro, de comunión de unhas persoas coas outras, de compartir emocións, de sentir coas outras persoas, ¿no? De conmoverte, que eu digo, moverme cos demais, ¿no? Sí. Pois creo que empeza polo teatro amador ou teatro afeccionado e sodes realmente o xermolo, ¿no? De todo o teatro, ¿no? Porque sodes os que de alguna forma facedes o público tamén, ¿no? O sea, que decir, actuamos, pero non teríamos sentido se non temos quen nos ve. E as persoas que están no teatro amador sodes as persoas que facedes que medre esa necesidade do teatro, de ir ao teatro, de estar no teatro, de participar no teatro. Tedes moitísimo valor, porque además eu sei que non tedes casi axudas, non? O sea, que decir, sei que isto se fai grazas ao vosso esforzo persoal, como outras federacións que hai non sei se federacións, bueno, outras organizacións de teatro amador, non? E en Ourense hai moito. Sí. Moito é bom. No Carballiño, en xeral, en Ourense particularmente hai moitísimo. Pero en Galicia hai máis de 300 e de 400 grupos de teatro amador en Galicia. E a mí eso pareceme impresionante, porque sei que sodes autoxestionados, autoalimentados, quitando das vosas horas do voso traballo, do voso tempo, dos vosos cartos, moitas veces, non? Moitas veces tamén. Para que saian adiante, polo que creo que o voso labor é de unha grandeza e dunha generosidade inmensa e, ademais, imprescindible para que este país e para que medre no sentido cultural, quer dicir, que entender que a cultura é algo imprescindible, un ben, unha necesidade imprescindible, tanto como comer, o sea, que teñamos persoas como vos que estén dedicadas, que dediquen moito da súa vida a isto, a min pareceme impresionante. Mais, é que me parece un delito que non vos axuden económicamente as institucións. O sea, para iso tamén nacemos un pouco nós, non? Para buscar, para facer forza e bueno, con proxectos como este programa, ti que me contas, outros que irán vendo a luz, estamos para potenciar, para en tempos de COVID que sigamos activos, que isto non pare. É difícil. Sí, estou segurísima que é difícil, porque está sendo imposible para os profesionais, que a maioría das persoas, bueno, neste momento perderon
Es dicir, outro día lía un informe de AISGE, sabedes que é a asociación que xestiona os dereitos de imaxe de actores e actrices, que o 97% de actores e actrices do país no período de pandemia estiveron por baixo do salario mínimo. Eso é brutal, Sabes? O sea, creo que non me equivoco, a mellor estou errada, lín mal ou estou transmitindo mal a información, non me gustaría equivocarme nun tema tan serio, pero creo que non me equivoco. E entón hai que pensar, ¿no? O sea, que temos que pensar que foi moi bonito na pandemia ver películas, que todos estábamos aí, que xenerosidade, concertos online, pero que estas persoas que fan todo iso comen, teñen familias, hipotecas, e teñen que seguir vivindo, que decir que, bueno, que claro, lógicamente eu falo deles neste momento porque son as persoas que están no meu oficio, como tantas outras noutras, pero que incluso os gobernos teñen que ter en conta as necesidades. E en canto a vos, como teatro amador, tamén. Sodes a fonte que permite que este regado o campo das artes escénicas. E moito alumnado que ven a escola finalmente para facerse profesional ven primeiro dunha experiencia de teatro amador, ¿no? Claro. O cal, bueno, sodes importantes en moitos ámbitos, que temos un amigo común, creo, ¿no? Sí. Que non sei, a él seguro que lle gusta que o nombremos, pero... Sí. E ademais, este ano xa non é alumno meu, así que o podo nombrar. Bueno, o gran Héctor, outro de Ourense. Vale, sí, señor. Foi fundador do meu grupo, pois fundamos xa lá por o 2013, foi cando estreamos a primeira gran obra que fixemos en común, estreámosla, sí. Que bueno, en moitas ocasións o papel protagonista. Bueno, que aí hai actor, aí hai actor. Estivo a Piques Héctor de vir a Nova York con nós, pero non yo pude, bueno, por temas personais e demais non puido, pero bueno, houberalle cantada máis, facía o papel protagonista. Pero vos fostes a Nova York a actuar? Sí. Vamos. O sea, eu aquí, unha vida inteira de profesional, non salgo de aquí. Bueno, fomos ao centro ourensán. Bueno, oye, que a mí non me levan, pero existindo. Vou non chamar, lévame a mí que che conto ali o que queiras. O centro ourensán é que onde non haxa un galego, como eu conto, non? Todo o mundo hai, sí. E é certo que de Ourense hai moita xente no teatro, nas artes escénicas, pero moitísima. Eu non sei se é porque estamos aí no límite e somos interior, ahora non, ahora as comunicacións e os medios e as redes permiten de todo, pero durante moito tempo estábamos aí como aillados, ¿no? De alguna forma, e as persoas necesitan eso, a necesidade do relato, de contar e ser contados, porque, por exemplo, na escola houve un momento na ESA de Galicia que había hasta 4 ou 5 da zona miña de Verín. Están os irmáns Salgado, o Rocío que é de Guimarei, o Rubén Ríos, entonces, o sea, hai moitísimas persoas dedicadas a isto, ¿no? Entón, pues, algo ten que pasar, algo ten que haber aí. Algo hai en Ourense. O viño. O viño, as patacas, moitas cousas boas, sí. Pois, mira, agora que estamos chegando ao final, queríamos che facer unha pequena, que ti fagas unha pequena pregunta para o próximo invitado, que non sabemos aínda quen vai ser. No, nada, non sabemos nada ainda. Será, pois, evidentemente, alguén do mundo do teatro, das artes e demais, ou da cultura en xeral. Entón, que pregunta lle lanzarías ao seguinte convidado ou convidada? Pois, a ver, do mundo da cultura, non? Sí, bueno, en xeral. Sí, a ver, podíamos, por exemplo, preguntar en que medida o ben persoal vai por diante da nosa función social e do ben común. É dicir, a ver, máis sinxelo, o que máis nos importa é ter éxito persoal ou como persoas da cultura importanos máis que a cultura chegue, que a cultura sexa de todas, que sexa un ben común, ou traballamos polo ben persoal, que tamén me podía facer a min, o sea,
É moi boa pregunta. É moi boa pregunta, sí. Seguramente a persoa que reciba dirá quen será esa redicha? O mellor recibes o teu nome. Oye, dicídelle que lle fago con moito amor. Sí. Queda anotada e ademais queda grabada, o sea, o seguinte convidado ou convidada que vexa este programa. Vale. Moi ben. Bueno, pois foi un placer. Ai, para min tamén. Estar contigo, charlar este rato contigo, a verdade é que eternamente agradecido. Bueno, para mí, eu sí que vos estou agradecida, David e Roberto, porque de verdade, que eu digo en serio, que o que facedes ten moitísimo valor, moitísimo mérito, máis nos tempos que estamos pasando, e o vosso compromiso co teatro, pois, que vou dicir eu, que grazas a vos existimos. Así que, moitísimas grazas por contar comigo. Viva Ourense! Eso, Ourense, sobre todo Ourense. Moitas gracias, Mariana, moitas gracias. Grazas, Roberto, moitísimas grazas a vos. Eu que sei moi ben, quedei embobado escoitando. Xa sabedes que ata cando queirades, sí? Que se non entre todas é difícil facer as cousas. O cal, vámonos a apoiar e axudar para sacar isto adiante. Remar xuntos. Sí, señor, que vaya moi ben, ti que me contas. A ver, que tal. Seguro que sí. Por ganas non será. Parabéns e grazas aos dous. Fora de aquí. Aquí van cambiar moitas cousas.